Tras as vacacións do verán, durante varias semanas de descanso ou turismo, son moitos os que voltan ao traballo. Varios estudos indican que este regreso á rutina laboral produce efectos na reincorporación. Existen opinións para todos os gustos, xa que algúns creen que se volve con máis enerxía, mentres que outros pensan que ocorre totalmente o contrario. A chegada de setembro é sinónimo de que o fin do verán achégase, as vacacións acaban e a volta ao traballo xa unha realidade. Por este motivo, a moitas persoas lle xorde un baixón emocional, o que pode provocar ansiedade durante a xornada laboral. Algúns opinan que sempre costa máis reincorporarse, pero moitos outros creen que ter vacacións anima e motiva para seguir adiante nos restantes días laborais que quedan por chegar. Bueno, algo máis sempre costa, porque te acostumbras, non, a non madrugar e a non ter un horario. Bueno, no, porque como estou acostumbrado a non telas, cando as teño agradezos bastante, a verdade. Sí. Home, vas con outro ánimo para o traballo, desde logo que sí. No, a mí no. A mí eu agradezo telas, a verdade. Tuve unha semana, ainda me faltan dúas máis. Depende dos días de vacacións, costa máis ou non, depende, home. Outros indican que a volta ao traballo costa, pero o período vacacional serve para aproveitar o tempo perdido durante as horas de traballo, o que fai tamén afrontalo doutra maneira. No, igual, supongo que con más energía volveré. Bueno, pues la vuelta la verdad se hace dura, pero al final tienes que pensar también que para tener vacaciones hay que trabajar y no queda otra. Pero bueno, con este tiempo, con este sol, se hace duro. Hay que aprovechar el fin de semana para descansar y coger pilas para toda la semana. La verdad es que, aparte, durante mis vacaciones no tuve buen tiempo y vuelves a trabajar y empieza a hacer calor. Parece que es a propósito, pero bueno.